A falta de actividade do marisqueo a flote mantén a paz co sector de a pé e da frote en Cabo de Cruz. O patrón maior crucense manterá unha reunión coa Consellería para falar do conflito entre os sectores e da realidade dunha confraría lastrada pola falta de marisco. Os conflitos entre os sectores do marisqueo a pé e a flote da confraría de Cabo de Cruz repítense ao longo dos anos. O non cumprimento do recollido nos plans de explotación sobre as zonas de traballo de cada un é a orixe desta lea, aínda que nos últimos tempos reduciu o seu nivel de gravidade. Pois agora está parada, ao non traballar os da flote xa non din nada. Así que se empece xa, ao mellor xa empeza outra vez o follón, entendes? Solo, de momento, estuvo calmado todo. No ano 25 estuvo bastante calmado. As divisións non mudaron nos últimos tempos, polo que sostén que se repetirá o problema cando os mariscadores da flote regresen ao mar. Os lindes son os mesmos, entonces haberá o mesmo problema. Até que se faja outro plan de xestión, que é cada 3 anos, a ver como o que se aproba e o que non se aproba, a ver a Consellería o que fai, se deixa todo igual, se non sei, é que non che podo dicir. Sinala que trasladarán este tema á Consellería do Mar para coñecer a súa disposición á hora de actualizar os plans de explotación e, por ende, as zonas de traballo. E tamén lle presentarán ao Departamento a realidade da confraría que agora mesmo está mal vivindo. É como a todas as da ría, penso eu, nós só vendemos marisco, ameixa, berberecho, e non, as ventas son malas, me refiero á cantidad, porque poucos mariscadores hai a traballar. Estamos no ERTE e só hai 2 empleados. O sea, está a asistencia técnica e máis a secretaria. A parte de 2 vixiantes que se están pagando con cuotas que poñen os da pé, que son para vigilar os seus bancos, non? E apuntar que os ingresos que está a ter a confraría son para ir pagando a Seguridade Social dos ERTES e así, e os gastos que hai todos os días. Pérez lamenta que polo momento non é económicamente viable dar de altos traballadores que están no ERTE e para poñer fin á unión contractual cos traballadores é preciso ter solvencia económica para poder indemnizalos. Non sei, ese tema aí, de momento fixemos unha solicitud para ampliar o ERTE un ano máis. Despois xa se tomarán as medidas que haxe que tomar, non podo, o futuro non pinta ben.